registro e vixiancia de, de patentes e marcas, que o servizo do que estamos falando, realízase a través de despachos especializados que os que contrata a Xunta de Galicia. Aquí, eu creo que na maioría das administracións, e, polo tanto, é xo que fan os diferentes departamentos da Xunta de Galicia. A partir de aí, eh, con que contrata cada un, eu, desde logo, o descoñezo eh, absolutamente. Non sei se si os datos que facilita son exactamente así. No caso, hai varias marcas que, que participaban e, dende logo, o procedimento eh, a través de contrato menor o procedimento habitual dende hai moitísimos anos. Fixe que estes datos eh, aos que voste aludía están extraídos da propia información que, de xeito transparente, facilita a xunta de Galicia e, por certos contratos menores, teño que decir que están todos absolutamente fiscalizados, non só polo Consello de Contas en xeral, sino pola fiscalización que fai a intervención xeral da xunta de, de Galicia en cada consellería. Por tanto, Pouco mais posso dizer que é isso.